A Diego Vázquez, este mozo boirense afeccionado ao mundo das dúas rodas, o que máis se gusta é poder competir. Pero as circunstancias agora mesmo impídenllo. Unha rotura no motor da súa moto pon en serio risco a súa participación no Campeonato Nacional de Portugal, a celebrar no circuito de Portimao, os días 25, 26 e 27 de xullo. As escasas axudas que recibe, a maioría delas de locais hostaleiros do municipio, que agora tampouco están a pasar polo seu mellor momento, apenas lle dan para cubrir gastos, e agora para o arranxo do motor necesita uns 1000 euros máis, que non ten. Por esta razón o seu equipo DTR Team fai unha chamada á veciñanza de Boiro, e tamén á da comarca, a colaborar con eles a través de pequenas aportacións económicas para tratar de poder alcanzar esa cantidade de diñeiro que necesita. A conta está aberta no Banco Sabadell. Nas últimas semanas xa lle confirmaron varias achegas, entre elas unha do Concello, polo que Diego espera poder cumprir o seu soño e competir, como leva facendo dende que tiña 6 anos.